Bueno, pois presentarvos ese terceiro concurso de fotografía O Novo Vigo Vello. E a min gústame, sobre todo, no cartel, o subtítulo, non? Que ten este concurso, non? Unha visión en positivo do casco vello de Vigo. Ben, o concurso de fotografía xa nos outras dúas edicións tuvo un éxito moi importante, con moito número de participantes, e a verdade é que cando entregamos os premios e cando contemplamos a exposición dos traballos presentados, levamos en estas dúas edicións unha gratísima sorpresa, pero é moi importante que todos, os vigueses e viguesas, os veciños e veciñas, cada día máis falemos en positivo deste barrio, vendamos o positivo e moito que ten este barrio, eso contribuirá tamén a que este traballo iniciado pois se consolide no tempo como estamos seguros de que así se vai facer.